O Concello da Pobra, en colaboración coa Asociación Barbantia, pon en marcha o segundo premio de literatura infantil Carlos Mosteiro, cos traballos que deben ser presentados antes do 1 de xuño. O Concello da Pobra do Caramiñal pon en marcha o segundo certame Carlos Mosteiro de literatura infantil, en colaboración coa Asociación Cultural Barbantia e Editorial Galaxia, que publicará a obra gañadora. O certame está concebido para fomentar a lectura a idades temperadas ao tempo que homenasea a figura do mestre e escritor pobrense xa desaparecido. O premio establecese en 1.500 euros para a obra gañadora e a publicación da mesma na Editorial Galaxia. O fallo do segundo premio de literatura infantil Carlos Mosteiro coñecerase o 3 de xullo. Os participantes nesta edición dispoñen de ata o 1 de xuño para presentar os seus traballos. Presentamos o Premio de Literatura Infantil e Xuvenil Carlos Mosteiro 2019. O ano pasado foi a primeira edición deste premio e, se presentaron numerosas obras de literatura infantil e xuvenil. A gañadora foi Os Fantón, de Patricia Mallo. Agardamos que este ano desperte polo menos o mesmo interese, non? O premio vaise dar a unha obra escrita en lingua galega para nenos de entre 3 e 12 anos. O presidente da Asociación Cultural Barbantia, Manuel Cartea, destacou a importancia da figura de Carlos Mosteiro, socio fundador de Barbantia, tamén do certame que fomenta a lectura entre os máis novos. O segundo premio é o premio dun gran escritor, dun gran home e dun gran profesional. Pero tamén é o premio do Concello, sobre todo do Concello da Pobra, que o acolleu cos brazos abertos e con todo o entusiasmo do mundo. Por lo tanto, dende a nosa pequena parcela de Barbantia, estamos inmensamente agradecidos a esa acollida. E tamén, lóxicamente, é un premio de Galaxia. É un premio tamén para os escritores, porque teñen a oportunidade de presentarse, e, sobre todo, para os lectores, esa franxa de idade fundamental onde a personalidade se forma e que terán a ocasión de telo nas librerías e na biblioteca do colexio. Dende a Editorial Galaxia amosáronse encantados de participar neste certame para dar cobertura a novos escritores. Unha das cousas máis importantes, penso, que ten para aportar a Editorial Galaxia neste premio é a publicación da obra. A obra aparecerá publicada na colección Árbore da Editorial Galaxia, que é unha colección que vai camiño dos 40 anos, unha colección clásica, penso que un dos referentes da literatura infantil en lingua galega, e onde aparecía precisamente hai uns meses a obra gañadora da anterior edición, Os Fantón, de Patricia Mallo. O Concello da Pobra mercará 500 libros da obra gañadora, que distribuirá entre os escolares do municipio.